A Pobra do Caramiñal acolleu a terceira xornada da Liga Galega de Traíñas 2019. A pesar da súa ausencia, o Club de Remo Puebla foi o encargado de organizar a 14ª bandeira Concello de A Pobra. Unha bandeira diferente, como é habitual neste porto do Barbanza, con 6 longos e 5 viradas. A regata da Pobra pon a proba a calidade das traíñas no momento chave de xirar nas bollas, ademais dos seus vatios á hora de volver a poñer a embarcación en marcha. A pesar da súa peculiaridade, a regata da Pobra non nos deixou ningún resultado sorprendente, pero si chegadas moi emocionantes. Na primeira quenda partían a Megrove Club de Remo, o Club de Remo Muros e o Club de Remo de Rianxo. Os da Virxe da Guadalupe, favoritos polo seu posto na táboa, saíron máis fortes que os seus rivais, chegando a primeira virada cun tempo de 3.28 por 3.35 da Pabliño e da Muradana. Na segunda referencia, Rianxo mantiña a vantaxe con 6.54 por 7.01 de Muros, que superaba a Megrove por un segundo. A partir de aí, a Pabliño comezaría a ceder terreo e a Muradana a chegarse a Virxe da Guadalupe. No cuadro da proba, Rianxo facía 10.43, Muros 10.49 e a Megrove retrasábase ata os 10.56. No cuarto volteo, a Muradana poñíase a só 4 segundos dos de Rianxo, 14.16 por 14.20. A Megrove seguía perdendo tempo virando en 14.29. A pesar de isto, os rianxeiros non se amedrentaron e chegaron á última virada con 18.04 por 18.10 de Muros e a Megrove afastábase ata os 18.27. No último longo, o Club de Remo de Rianxo mantivo a súa vantaxe e gañou a quenda con 21.28, mantendo os 6 segundos con Muros, que remataba con 21.34, pechaba a manga e a regata a Megrove con 21.53. Na segunda partida competiron o Club de Remo Cuca Vilaxoán, o Club de Mar de Outecarsa, o Club de Remo Cabo da Cruz e o Centro Deportivo Mariñeiro de Mera. Unha quenda que se partiu moi cedo e na que nada cambiou dende a primeira virada. O primeiro en chegar foi Vilaxoán con 3.19, segundo Bueu 3.20, terceiro Cabo 3.22 e cuarto Mera 3.27. A pesar do bo inicio dos da Maruxía, de novo a Virxe do Carme volveu a gañar ese enfrontamento. Os vilaxoneses comezaron a distanciarse no segundo longo, chegando ás bollas en 6.36 polos 6.41 dos do Morrazo, 6.45 de Cabo da Cruz e 6.52 da Mariñeira. Ecuador da proba, Vilaxoán xa se escapaba ata os 10.13, deixando a Bueu 7 segundos por detrás, a marcación boirense a 14 e os de Oleiros a 26. As distancias foron ampliándose ata o final. 13.37 no cuarto volteo para Virxe do Carme, 13.48 para Maruxía, Cabo xiraba en 13.55 e Mera facía o propio en 14.11. A derradeira virada, Vilaxoán chegaba con 17.20, quitándolle xa 14 segundos a Maruxía, 23 a Cabo e 41 a Mera. Continuando con este bo ritmo, os de Truco pararon o crono en 20.36. Os de Bueu volveron a quedar moi lonxe dos vilaxoneses, finalizando con 20.53. Terceira posición foi para o Club de Remo de Cabo da Cruz, que rompeu a igualada con Mera cun tempo de 21.04 polos 21.25 dos doleiros.
A última quenda volveu a ser a máis igualada e emocionante de todas. A Sociedade Deportiva San Bertolomeu, o Club de Remo Mecos Isabel, o Club de Remo Ares e a Sociedade Deportiva de Tirán volvían a partir na quenda de honra. Na primeira virada, as 4 embarcacións chegaban en tan só 3 segundos, 3:17 para Ares, 3:18 para Mera e 3:19 para Mecos e Tirán, que igualaban o tempo feito por Vilaxoán na quenda anterior. Os 3 segundos mantíñanse no regreso ás boias de terra. Desta volta, 6:34 para Ares e Meira, 6:35 para Mecos e 6:37 para Tirán, un segundo máis lento que anteriormente a Virxe do Carme. Ares marcaba o ritmo, pero os rivais non cedían. Na metade da quenda, a Santa Olalla chegaba en 10:06, Mecos en 10:09, Meira un segundo por detrás e Tirán en 10:13, empatado cos de Truco. Nada cambiou no cuarto xiro. Ares viraba en 13:28, Mecos en 13:31 e Meira en 13:32. Cuarto era Tirán con 13:35, agora sí superando os rivais das quendas anteriores. A derradeira virada, Ares comezaba a acariciar a vitoria volteando en 17:03 e deixando a 6 segundos a Mecos e Meira. Tirán aguantaba 2 segundos por detrás con 17:11. A pesar do intento das outras traíñas, ningunha foi capaz de superar a Santa Olalla, que gañou a terceira regata da tempada pechando a 14ª bandeira Concello da Pobra en 20:17. Por detrás, a chegada máis igualada da tempada, e xa van unhas cantas neste 2019. Mecos e Meira entraban a par gañando os da Mequiña por tan só 28 centésimas. Tirán remataba en cuarta posición con 20 minutos 25 segundos. O que si nos deixou esta bandeira foi un feito histórico. O Club de Remo Ares gañaba a regata con Carme Veiga como patroa. A Rianxeira convértese nunha das poucas patroas que gañou unha bandeira da Liga A. Carme recolleu o mallot de líder da Liga por parte do secretario xeral para o deporte José Ramón Lete e a bandeira por parte do alcalde da Pobra Xosé Lois Piñeiro. Traballamos en equipo e iso pois dounos un punto máis e a verdade é que moi boa regata, moi contentos. Para nós era unha regata que salíamos desde a segunda tanda, sabíamos que ao non ter referencias dos da tanda boa que iba a ser complicado. Foi unha regata dura, pero estuvimos dentro do que tiñamos que facer. Sí, a verdade é que ao final o noso barco, o costado estribal, estaban dicindo que entramos nos diante. Parece que despois dixeron a Meira diante, nos vímonos nos diante, chegamos a terra ahora, dixéronnos que entramos nós, pero hasta chegar a hora aquí non sabíamos que entráramos, pero igualadísimo, non sou eles, foi todo seguido unha loita constante. Ares sempre estuvo un punto por riba, o segundo posto estuvo aí hasta o final, non se decideu. Tras o acontecido na 14ª bandeira Concello da Pobra, terceira xornada da Liga Galega de Treñas 2019, a clasificación queda da seguinte maneira. Primeira posición para o Club de Remo Ares con 33 puntos, segunda para o Club de Remo Mecos Isabel con 29, terceiro e cuarto empatados a Sociedade Deportiva de Tirán e a Sociedade Deportiva de Meira con 26 puntos, quinta posición para o Club de Remo Cuca Vilaxoán con 21, sexto é o Club de Mar de Boitecarsa con 18, sétimo o Club de Remo de Cabo da Cruz con 14, oitavo o Centro Deportivo Mariñeiro de Mera con 13 puntos, noveno o Club de Remo de Rianxo con 9 puntos, décimo o Club de Remo de Muros con 5 e un décimo a Megrove Club de Remo con 4 puntos.